Como que non? Con Carlos Tresandí na Radio Galega. Hola amigos e amigas, estamos na Radio Galega, en radiogalegapodcast.gal, bueno, en todas partes, estamos aquí, os do como que non, con Ari Magritte, que está escribindo agora un WhatsApp, pero que non, espera, ti acaba de escribir o WhatsApp, Xa logo está. falamos contigo, xa está? Estou. Bueno, como estás, Ari? Moi ben. Ben vida, hoxe é o teu último programa, polo momento. Bueno, tampouco é por... Vou botar moitísimo de menos a caixa. Claro, bueno. Na caixa magnifícanse as cousas. Sí, todo se magnifica como en Gran Hermano, sí. Por eso está mandando WhatsApp, levo unha semana sen cobertura. Claro, normal. Bueno, pois imos hoxe temos un programa impresionante de verdade, que vai ser moi bonito. Imos facer unha cousa que levo 2 programas sen realizar, e que neste programa habitualmente recomendo xogos de mesa porque eu son moi partidario. Eu creo que ademais é un xeito analóxico de pasar unha tarde ou unha mañá ou que sexa unha noite con colegas fenomenal. Teño moitos na miña colección particular e hoxe teño unha proposta para 2 xogadores. Un xogo tamén moi rápido de xogar, media horiña máis menos cada partida, que se chama máis explicación. Patchwork. Bueno, a explicación dura máis, claro. Aquí está Patchwork. Patchwork que é a arte esta que hai de facer teas con retais de outras. E basicamente niso consiste era un curso de televisión, o xogo tamén, no, ese era a sección de Pini, amigos. Abril Pechal. Bueno, este é un xogo no que basicamente cada un dos xogadores ten como unha especie de cadro, non, de cadrado diante, onde teñen que colocar unhas fichas que están troqueladas, que van facendo formas. Os do vídeo podcast podedes velas, pois mira, poden ser verticais, son como fichas do Tetris, unha cousa moi semellante. Un gran xogador desto era Víctor von Frankenstein. Correcto, que facía Jaco Destripador tamén, como non. E nada, teñen cada un dos xogadores teñen unha cadrícula diante, vale, como se fose unha folla pautada en cadros, e tes que ir pois metendo as fichas como se fose un Tetris dentro do teu taboleiro, e o que sexa quen de chegar a unha cantidade de puntos determinada, pois é o que gaña a partida. Cantas máis fichas pois ocupes, pois máis posibilidades tes de puntuar. É un xogo no que, xa digo, ocupa moi pouquiño espazo na mesa, pode xogarse en case calquera sitio. É unha partida moi rapidiña para 2 xogadores. Patchwork foi o xogo do ano 2016, está editado por Maldito Games. Non me lembro quen fixo este Blada xogo. non foi Blada. Non foi Blada Svatil, non. Está deseñado por Uwe Rosenberg, vale, porque son todo xente. Hai moitísimos Blada Chivatil, autores. Blada Svatil, sí. Hai moitísimos xogadores, moitísimos creadores de xogos de mesa pola zona, bueno, por Europa, pero por esas zonas máis do norte. Que apetece sair pouco. Claro, que apetece sair polo que sexa. Coincide. Claro. Bueno, pois nada, Patchwork, a miña recomendación desta semana. No podcast do Como que non temos a Ari Magritte, temos a Pepe Capelán, que aínda está un pouco pachucho. Bueno, temos disparo. Temos fogos artificiais, un disparo, un escopeta. Agardamos que non sei se escoitaron os nosos ointes, pero bueno, hai unha especie de fogo artificial. Ou son as luces de Nadal ou hai unha redada. Bueno, a ver, como os cabanillas izquierdo, o mellor. É que pode ser ou fogos de Nadal ou de verán ou Porto bueno, claro, Rico. Quero dicir, hai varias opcións. Imos pensar mellor nas primeiras, polo que sexa. Non. No, bueno, cada un que penso que queira. Nos comezamos o Como que non, e como un programa canónico, Pepe Capelán Dixit, comezamos sempre aos 4 minutos de 17 coa sintonía. Dalle, Pini. Benvidos ao Como que non, estamos na edición número 17
Ostras, non me sae o ordinal. Que poucos son eudos canónigos, No, bueno, Qué ricos, sí. qué ricos. Bueno, a mí Un gusta pensamento así que me quedou aí prendido. Gústame máis a leituga. 17º. Ostras, non me saía. Saeme 200º, non me sae 17º. Programa 181 da serie dende a que comezamos este programa. A ver, queredes Un que número chame capicúa. 182, sí, señor, moi ben, Capicúa, porque lees igual de esquerda a dereita que de arriba a baixo. anterior a baixo. Tamén. Bueno, vou chamar a Pepe. ver. Non me contestou, pero o mellor está mal. Vamos tentalo. Ainda non me abras. Bueno, ábreme, Pini, vou chamalo. E se está ben, e se non, pois non, espera que está, non, que estaba A ver. chamando a outra persoa. Tampouco podemos saber a que hora estamos chamando. Igual por iso non te colleron. Claro. A ver, vou tentalo, Chamos a outra persona igual non. Claro, non, estaba chamando. Vou conectar, A ver se me colle. Imos ver. A ver. Se dá tono ou non, chamo. Pepe Capelán. Aquí Chamar. está. Veña, estou chamando, Chamando. Non sei se escoitamos algo. Non hai tono. Hai tono, Pini. Tono non hai. A ver se Tono era un fotógrafo sí, debería de haber, la Florida. Un Sí. gran fotógrafo, sí. Me sacou E atún en italiano as tamén. fotos da miña comunión. Sacou unas tono. Atún en Non me- italiano eu creo que non me colle. Sí, bueno, este tamén era moi salado. A ver, Pepe Capelán. No, está fora de cobertura. eu creo que está fora de cobertura. Bueno, tentarino despois. Vale, polo que sexa, tentarino sí, te houve aí un ruido. Un acople. Bueno, non está, non Eso sí está. que é un cliffhanger, A ver, claro. no, pero Era a batería de baixista de Metallica. a sección de Pini, amigos, sí, señor. Van dúas, Oxi, Grande Pini. Xa van dúas. Oxe, acabamos de empezar. Morreu defunto. Non pasa un estornino sin que estés aí coa escopeta. ¡Pah! Bueno, imos ás efemérides que vexo que está quecendo Pini. It's on fire, Pini. Veña, a ver se sae un número alto. Veña, Aproveita, porque non está Pepe, pero veremos se hoxe Imos hai aí. un número, ¿Qué pois pasaría en agosto? a ver. Oxe na sección, Hoxe que pasaría en saímos- agosto? Ole, maravilla. Encanta 13. ese número. O número 13. Ai, perdón. 13, xa, vale moi ben. Imos ver. Ai. 2 de novembro. 13 de novembro. Ai. Bueno. Etapa 13. Escorpión. Ah, moi ben. Sí, claro, bueno, ela bota tamén Claro, o eu oráculo. Sempre que xera de así, sempre me falta un del 90. No. É que iso hai que velo. Aí coloco- 5 de abril del Digo unha 90. cousa, no do 78 cumplía eu 2 días. Sí? Home. Ah. Un momento. Sí, Ti sí. é 11 de novembro tamén? Eu Sí, tamén sí. son 11 de novembro. Oh. Pero isto... Bonito. Capicúa. Pero isto San é... Martiño. Que Hombre... tamén se lee igual do dereito e do de revés. De todo. Pois quero dicirvos que o 11 de novembro é o O 13, tricentésimo. o 11 O ou 13? 13, No, xa, non Ah, digo que Dixeches o 11 de novembro. Dixen, dixen Sí, ben, dixen buscou- que o buscou 11 de a nosa novembro, data. o 11 de novembro é O o tricerato. tricentésimo decimoquinto día do ano no calendario gregoriano. Sí, gracias, Carlos. Pero o 13 de novembro é o tricentésimo decimosétimo, vale? Claro. Porque é 2 días despois. Era para que os Eu superades. quero unha sección explicando o calendario gregoriano. Bueno, Estaría eso. moi guai, Bueno, ese día pasaron moitas cousas. Por exemplo, A mí, de verdade, de verdade, o máis o sea, en serio, non hai moitas persoas neste momento no planeta que saiban dicir os números ordinais máis aló do 100. É que eu son moi partidario dos- Aquí mereces 50 aplausos. no por isto. me gusta, Sí, non me sí, gusta, sí. non me gusta. Isto é unha coña que levo eu traendo na Radio Galega dende hai creo que 14 anos. É traballo social isto, Sí, un pouco. O Sí, bueno, 14º ano que... Tampouco ninguén Cando comprobou che se quitan están o carne, benditos, ponen Están xa ben, dicir os están ben. números. Sí, sí, sí. Bueno, por exemplo, un 13 de novembro do 619, na cidade de Sevilla, Oi, mira, un español. Vale. Mira que ben. paréntese, Triana. Península Ibérica, por se había dúbidas. Claro. Celébrase baixo o reinado de Sisebuto o segundo concilio de Sevilla, Sisebuto. presidido por San Isidoro de Sevilla. Eu creo que aquí Ai, por favor, mira, eu teño medio claro que vai dicir Pini. O bueno, allá. nunca sabes, porque a análise ti crees que vai por un lado, Sí, tamén. pero logo chega, fai unha reviravolta e convértese noutra cousa. Por qué? Porque é un mestre das efemérides, Alejandro Martínez Pini. Eu quero ver por onde vai, porque cada vez que penso que sei o que vai dicir, sáeme por outro e digo, perdón.
Pini, non sei, no 619, 13 de novembro, cidade de Sevilla, Península Ibérica, celébrase baixo o reinado de Sisebuto, o segundo concilio de Sevilla, presidido por San Isidoro de Sevilla. San Isidoro. Si se buto era o que iba encima de Mazinger. Sentido de Pini, amiga. Pero tamén todos saben que Isidoro é o amo. Eso es genial, es el rey de la ciudad. O que se dio un remate clásico. Ay, madre, Quieres madre. decir Sisebuto toxicómano. No, si se buto aprieta un botón, sale Mazinger e le da un bofetón. Ahí está. Bueno, pues nada, podemos seguir, Era Pini. así, non era. Bueno, a sección de Pini clásica, concisa, clara o gran, unha semana máis. Imos disfrutar agora dunha sección que, reflexionando eu comigo mesmo, porque ás veces reflexiono, falo comigo, digo, que tal estás, Carlos? Digo, fastidiado. Entón dígome, veña, ánimo, seguro que non é nada. Digo, ti que saberás. E digo, Así empezou Puerto Rico, pero bueno. Facéndose preguntas. Claro. Bueno, pois total, outro día estaba falando comigo mesmo e dixen, o mellor este chico que ven, que ten tantas cousas que contar. O mellor estás apretando moito, estás sendo como o seu corsé. E dixeme a mí mesmo, nunca pensara, pero teño razón. No, claro, porque eu falome en primeira persoa. Claro, sí. Por que Cinema Paquitov? Dixeme a mí mesmo. Dixo, pero que fala de cine. Xa, pero el ten un mundo interior moito máis rico. Moitísimo. Dende logo. Asentínme a mí mesmo, teño razón. Normalmente estás de acordo casi sempre. Bueno, Sí. bueno, teño... Esos teus días, ¿no? Bueno, houbo 4 días que non me falei, Fadeime moito e non me miraba nin a cara. Porque pasaba por un espello e pechaba os ollos. Pero dixen, efectivamente, que razón teño. Esta sección non pode ser solamente Cinema Paquitov. Esta sección ten moito máis, porque este home pois é un mundo en si mesmo, non? De feito ten asteroides que poderían estar orbitando. O meu propio campo gravitacional teño. Dixen, pois sendo así, amigo Carlos, porque son amigo meu, por que non Pero non te chamas Charlie. Non, porque se me chamo Charlie podría darme unha bofetada a mí mesmo e non me apetece. E digo, por que non dis que en vez de Cinema Paquitov esta sección debe chamarse Mundo Paquitov? E dixeme, efectivamente. Sí. Claro. Xa está. E dixen, Esta anécdota. Oye, Esta anécdota que agora comeza non Cinema Paquitov, porque isto é moito máis. Isto é Mundo Paquitov. Tamén me dixen, a sintonía mesma, Pensei que ibas a decir, tamén me dixen, teño que tomar as pastillas. No, pero que a sintonía gusta, a sintonía é o mellor da sección. Esas foron outras voces. Esas foron outras voces. Que tal, Dani? Benvido a Moi túa ben. sección, o Mundo Paquitov. O outro día trouxen libros de... Moi boa esa película. Libre soy, libre trouxe, ¿no? ¿Ves cómo hay que preocuparse? ¿Ves cómo hay que preocuparse? xa verás, vaya bronca lle vai botar Carlos da noite. A sección de Carlos aquí. Eu Pero pensaba... Carlos, por que dices eso? Non o sei. Estou moi enfadado conmigo mesmo. Por No, é que vaya bronca despois. Non, eu que estaba a preguntarme como levas co dos chistes contigo mesmo. Perdón, é que Claro, teño teu que falar sentido do comigo moi seriamente. Estou agora... Bueno, perdón. No, pero en público non discutas contigo mismo. Carlos. Quizás están escondiendo as sereas que se achegan. Y los muchachos del barrio le llamaban loca. Un saúdo para Juan Carlos Calderón e para para a súa familia. Dalle, Dani. Outro día trouxen varios libros da colección Ardilla de Marcial Lafuente Estefanía. Correcto. Maravillosos. Algúns deles eran da editorial Bruguera. Carlos dixo, algún día habería que falar da editorial Bruguera. A ver, antes de que sigas, Millennial que temos, pregunta Sí, seria, adiante. Hai referencia só H? Vale, Bueno, de feito teño uns cantos superhumor teus, de feito. Vale. Tiñas ese superhumor, vale. Mira onde estaba, efectivamente. Qué maravilla. Bueno, mira, un superhumor. Un superhumor
Eu, durante moitos anos, cando algún compañeiro meu cumplía anos e invitábame ao seu aniversario, eu sempre regalaba un superhumor. Maravilloso. Probablemente non sería a persoa máis popular logo do colexio, pero o superhumor funcionaba moi ben, Sí. realmente. Aparte, Ibáñez ou o seu equipo encargábase moitísimas veces das portadas que eran moi guais porque era como a primeira aproximación o que logo coñecimos os que nos gustan os tebeos, os cómics, a banda deseñada como crossover, porque aparecían todos Claro. os personaxes nunha mesma portada. Claro. A min unha cousa que me maravilla que aparte está aí nesa portada presente, porque eu, a ver, a min como a debuxante o meu favorito sen lugar a dúbida era Ibáñez, que penso que é un auténtico fora de serie e tal. Entón encantábame nas portadas do Superhumor cando el dibuxaba personaxes de outros autores. Claro, Sí. que esa era a maravilla. Fantástico. Aí están. Ahí están, Fantástico. porque aquí está Zipizape, Sí. que era de Fantástico. Escobar, por exemplo. Sí, sí. Carpanta, Carpanta tamén de tamén. Escobar. Entón, pois aquí estaban todos. Un superhumor eran horas e horas de Horas. diversión. E logo volvías a él. Realmente, eu era un agasallo que gustábame facer sempre, ¿no? Ti cando non sei cando descubriches ti ou se descubristes que o superhumor eran unha mestura de olés Sí, dos claro. tomos de olé, Exacto. entón xuntaban 5 ou 4 que fosen e saía un superhumor. A ver, a editorial Bruguera, na parte polo menos da banda deseñada, sempre caracterizouse por ser un pouco rácana cos seus debuxantes, por horarios leoninos, por ter moitas entregas seguidas e por non deixar pasar unha oportunidade de ganar un carto. O sea, era moi... E iso víase moi ben na película El Gran Vázquez. Sí, sí. Unha peli que lle gusta moito a Fran Rodríguez. Sí, por sí, certo. no, pareceme un peliculón, o sea, pareceme unha das mellores películas españolas que se fixeron nos últimos anos, o digo moi en serio, A mí, para mí, por exemplo, pareceme das que vin a mellor interpretación de Santiago Segura. Sí, sen dúbida. Sen lugar a dúbidas, sen lugar a dúbidas. Porque noutros casos podería ser o personaxe malvado da película. E aquí logras empatizar con él a pesar de que fai cousas terribles unha e outra vez na película. Que é un pouco o que pasaba co seu personaxe de banda diseñada, el Tito Vázquez, que el convertiuse no seu propio personaxe. Sí, eu creo que debeu ser, bueno, polo menos en banda deseñada, desde logo estou case convencido que en España foi o primeiro que se caricaturizou. Eu creo que despois, lendo un pouco sobre a súa vida, mesmo acabou convertíndose no seu propio personaxe do cómic. Totalmente. Era unha cousa moi curiosa. Claro, él, por exemplo, na película sae ben recollido, ás veces entregaba As entregas. as páxinas só o que é un recuncho da páxina debullada, que era o que vían para pagar, e cando sacaban todo, o resto estaba en É blanco. brutal, ese momento é brutal. E o peor de pero todo iso é que era real. real, Sí, sí, claro, sí. ese concepto. O moroso do ático de 13 Rúa do Percebe, Ibáñez basase en Vázquez para facelo, porque era él tal cual. Casou 8 veces, estivo casado con varias mulleres a vez. Sí, é un, o sea, o guión da súa vida, claro, merecía unha peli, porque Claro, non, é que aparte eu penso que é como a primeira superestrela da banda deseñada en España, logo amargamente superada, pero moi superada por Ibáñez, que nese momento na película contan un pouco ese momento de transición, ¿no? Sí. Que está moi ben contado, de feito. A ver, Vázquez ademais tivo moitísimos personaxes que eran referentes. De feito, as historietas de Vázquez, mesmo as curtas, sendo un tipo que escribía e dibuxaba para cobrar, eran, a ver, estaban case todas bastante ben estructuradas. Eu teño unha amiga que estudiou na New York Film Academy, como exemplo de narración, dabanlles tebeos de Anacleto, agente secreto. É que Anacleto pareceme un dos Maravilloso. personaxes máis infravalorados Sí. do cómic patrio, neste sentido. Eu era moi partidario da familia Trapisonda. Sí, sí. Un grupito que la no, da monda. familia Cebolleta, perdón, porque a de Vázquez, mira, Vázquez, Cebolleta. porque Trapisonda foi a resposta de Ibáñez, se non lembro mal, Sí. pero a familia Cebolleta, perdón, que foi a original, de feito Vázquez trascendeu
a cultura popular, Sí, porque sí. aínda é unha frase que se utiliza o de as batallitas do abuelo Cebolleta, que era un personaxe que foi creación súa. Entón, pois o superhumor reciclaban. Tamén teño por aquí o supermortadelo del humor. Reciclaban constantemente. Nuevo super mortadelo. que, vamos, non deixaban nos contratos que tiñan cos seus debuxantes, os personaxes, as personaxes dos debuxantes eran propiedade de Bruguera. No mesmo intre en que entregaban a historieta, pasaban a ser propiedade de Bruguera e non dos profesionais que os facían. Eu que non tiño moi claro o tema dos negros, cando falamos dos negros, Sí. porque no caso de Ibáñez sí que é moi evidente que moitas dos tebeos non están debuxados por el, é unha cuestión estilística, e os que están debuxados por el notase moitísimo, pero eu non sei porque eu non teño idea de que a Vázquez ou a Raf tivesen negros a hora de facer os seus cómics. Eu creo que non, porque tamén é certo que o número de historias e de viñetas que facían xente como Raf, con Sir Timoteo ou o propio Vázquez, Sí. non eran tan prolíficas como as do propio Ibáñez, que eu creo que ao final, debido ao éxito espectacular que tivo Mortadelo e Filemón, sobre todo, vemos obligado a contratar un equipo para dar saída aos pedidos, porque non daba feito. Eu a idea que teño, Dani, que non sei se é correcto ou non é correcto, é que cando había un cómic potente, grande, unha historia longa como o sulfato atómico, Valor y al Toro, el vacilón, Valor y al Toro, Bueno, eso Xogos sí Olímpicos, non vos eso sí esquezades, os facía había- él. Eso sí os facía él. E logo as historias que pasaron, que eran medianas Sí. ou pequenas, A xa ver, tiñan outro estilo. Eu lembro que de eu lembro que volvemos a lembrar, claro, xa somos xente maior, volvemos a lembrar a épocas dos quioscos, pero eu lembro que esas historias, como lle pasaba moitas veces o Super López de Han, estaban estructuradas de tal xeito que en 4 páxinas habitualmente había un capítulo, digamos, que moitas veces nos supermortadelos da época, que eran revistas semanais, na que había unha variedade grande de viñetas e artigos tamén de outro tipo, pois ían por fascículos, por dicilo así, publicando as grandes historietas que despois recopilaban nun tomole e posteriormente nun superhumor. Pero creo que ademais Ibáñez chegou un momento en que sería imposible dar abasto con todo. Sí que se notaba que por exemplo, a obra de Vázquez ti cando les é máis persoal, que decir, que a súa impronta está en cada unha das viñetas, mesmo nas que presentaba con 3 viñetas na esquina, no curruncho, para que... O principal problema de Ibáñez foi o seu éxito. Sí. Foi o seu éxito. De feito, quero recordar que en Alemania, eu penso que non eran de factura española, igual estou moi equivocado, pero en Alemania que se chamaban Clever Smart, Sí. sacaron ata 2 videoxogos nos tempos do Amstrad ou dous videoxogos de Mortadelo e Filemón de factura alemana, porque ali tía un éxito brutal ese programa, pero non estou seguro de se eran, penso que non eran españois. Eu penso que tampouco. No, creo que non se fixeron. Pero non o podo asegurar. Sí, tampouco, De feito, porque- nos últimos 70 as adaptacións das películas, que era ese sí que era un momento moi de Nadal, ver unha peli de Mortadelo e Filemón. El armario del tiempo. El armario del tiempo, sí señor. Pois sí que se veía que había tamén unha adaptación dos debuxos de Ibáñez por outros animadores que non eran él, non? Sabedes que Antena 3 fixe un piloto fai moito tempo, un piloto que se chamaba Superhumor. Nunca se fixo nada máis. Fixo ese piloto. Eu sei por datos que trascenderon, porque nin había fotografías nin nada, que Antonio Gamero interpretaba a Rompetechos. Había unha serie de elementos e tal. E logo hai unhas fotografías que xa mostraremos algún día que son absolutamente increíbles da primeira adaptación que fixo Televisión Española de Carpanta, cunhas maquillaxes alucinantes en blanco e negro, que se fixeron moitas das imaxes no Retiro, era espectacular. Non sei que foi dese material. Tamén hai unha película de José Luis López Vázquez e Fernando Fernán Gómez que se considera unha especie de adaptación non literal das aventuras de Mortadelo e Filemón,
da que tamén falaremos, porque agora non teño referencia do título, eu coñezoa por as fotografías nas que eles aparecían vestidos de enfermeiras e tal, pero que se considera unha especie de adaptación libre de Mortadelo e Filemón. Houbo tamén unha de Zipizape que Horrible, Sí, horrible, con mal, Mari mal, Sampere de mal. protagonista, Ramón León. Sí. En cambio, eu estou moi a favor das de Fesser. Sí. Tanto Sí, de acción real Animada como da pareceme animada. brutal, A animada é moi Animada boa, é brutal. moi boa. Animada é moi boa mala. Quero dicir, No, quero dicir, Sí, a ver se me explico. Recolle perfectamente o humor de Mortadelo e Filemón. Un pouco logo quedaba un pouco ese concepto benigiliano da escapada da persecución final e tal, pero eu creo que a de animación é a mellor adaptación que se fixo posiblemente case diría que dun cómic, dunha banda deseñada ao cine. Sen dúbida. Ganadora do Goya a mellor guión adaptado, con todo merecemento. Sí, porque a primeira, para min ten un problema que eu sempre considerei que os 15 primeiros minutos son exemplares, é unha adaptación exemplar de Mortadelo e Filemón, pero obviamente a película está estiradísima. É moi longa. É moi longa. E ten calvas presupuestarias evidentes de cara ao final da película. Dá a impresión de que gastaron demasiado no arranque e logo foron quedando sen diñeiro porque as escenas finais en Tirania son moi... Sí, a min gustoume, eu son moi partidario de Fesser, é un tipo que é un dos meus directores favoritos, un guilty pleasure que teño, pero sí que é certo que cando vin Mortadelo Filemón na primeira con Pepe Villuela e Benito Pocino, non? Era Bueno, todo giraba ao redor de Filemón, non? Que claro, bueno, porque ao final era realmente o actor, non? claro. Pero sí que se me fixo longa. Creo que tamén é un problema diso, de orzamento, porque chegou un momento que se quedaron sen cartos. Non hai que esquecer que Fesser foi Fesser e todo o seu equipo foi un dos primeiros en experimentar cos efectos especiais que son en moi España, bons, que son moi bons, pero bos. iso falamos xa das curtas, de Secleto de la trompeta e cousas así. Aquel ritmillo maravilloso con Luis Ciges, pero bueno, o propio Milagro de Petinto, no que os efectos especiais son dignos, moi dignos de Hollywood. Sí, tal cual. É curioso porque eu tive unha conversación unha vez cun actor que me aseguraba que o primeiro casting que se fixo para Mortadelo fixeron con Willy Toledo, que logo rechazou o papel aí quedou era o propio Mortadelo, Willy. Sí. Era o plan era que fose Willy Toledo. É moi curioso porque como se chama Humphrey, o actor este fetiche de Fesser, Humphrey Topera, pode ser ou algo. Sí, non me lembro agora, que é o que pon a voz na película animada, é o que pon a voz de Filemón, que é un Filemón fantástico, como é un Mortadelo fantástico que fai Carra Elejalde na película animada, que é increíble, o sea, está moi traballada a nivel actoral nas voces, estupenda. Ao final falamos de cine. Sí. Sempre a cabra tira ao monte. Bueno, máis é un tema máis media, non? Empezamos falando dos videoxogos, pero que é verdad que é o que máis trascendeu, non? Que pasa? En 1982 Bruguera ten moitos problemas, moitos dos traballadores en cooperativa collen a editorial, pero hai problemas e Ibáñez quere saltar do barco. Marcha, emprende accións legais para quedarse con Mortadelo e Filemón ca propiedade intelectual. Pero eu, que era un rapaz, que a miña nai sempre o di, que nunca xoguei, eu non xogaba, eu lía, descubro no quiosco algo maravilloso, que é, en 1986, a revista Guai. Sí. E outro día na casa descubrín que os meus pais encadernáronme todas as revistas Guai. Eu teño... O sea, unha encadernación propia, propia. Eu teño volúmenes de Chicha, Tato y Clodoveo. De profesión sin empleo. Profesión sin empleo. Quiero romper unha lanza por Chicha, Tato e Clodoveo. Maravillosos. Pareceme que son maravillosos e que non tuveron o éxito que merecían porque son moi graciosos. Totalmente. E ademais, moi propios da súa época. Total. Foi unha actualización moi arriscada e moi acertada. Quero por a parte de Ibáñez. É un progre, unha punky.
É un desempregado. No, os tres eran desempregados. Pero un rockero, unha punky e un É un progre. progresivo. Somos novos. Somos novos de Ibáñez. Sí. Entón, claro, Ibáñez non pode debuxar Mortadelo e Filemón e sae o primeiro número do Guai Maravillosos. no que sae paseando un carrito de bebé con Chicha, Tato e Clodoveo. Espectacular, Había moito máis aquí. Dani, Tete Cohete desa época tamén? Non, anterior. É Non, Tete anterior. Cohete de Bruguera. Vale. Entón, presentan os personaxes e, por exemplo, Ser Timoteo, Raf non pode facer Ser Timoteo. Que fai? Mirlow e Violeta, tamén detectives, neste caso o referente non é Sherlock Holmes, senón o Humphrey Bogart, Philip Marlowe, esta clase de personaxes. Imos sacar aí uns planiños. Sí, logo se queres o vemos ben. E sempre fíxome moita gracia que Violeta combatía dando tetazo de esquerda e tetazo de dereita. O sea, era realmente moi incorrecto para os nenos da época. Víamolo como normal, pero hoxe en día entón ten como todas as marcas B de... Claro, tiveron que facer como versións alternativas, Claro, ¿no? o cal é Curiosísimo, maravilloso. Sí, Tamén foi está Blueberry e como non tiña Revolling 13 Street, acordo, Rue del sí, Percebe, sí. tiñan 7 Revolling Street a doble moi página. A dobre Moi bo, página, sí, moi bo. se te Rebolling Street. Claro, co seu ático, coa tenda de baixo. Eu, primeiro lin 7 Revolling Street e logo saco tempo descubrín 13 Rue do Percebe, porque eu lía isto con 4 anos. Sí. Era o que eu descubrín. E que non olvide a xente que as series tan exitosas como Aquí no hai quien viva ou tal veñen baseadas de- o sí, sea, sí. saen directamente de 13 Rue del Percebe. Totalmente, tenían la licencia de Asterix, por ejemplo. A estrella invitada Ronald Reagan, dedicaban una página a Ronald Reagan, porque claro, en 1986 a quen ian dedicar unha página? A Ronald Reagan. Sí, espectacular. A verdade é que é unha viaxe no tempo na que tamén te das de conta como un material dirixido a nenos tiñan esas, o que chamo as capas da cebola. Totalmente, era a época da bola de cristal na Claro, televisión, claro. realmente era un mundo distinto. Eu se queredes para rematar, tan só direi que moitas veces hablamos da nosa zona de confort. Para min, a miña zona de confort, a miña felicidade infantil, as miñas lembranzas non son xogar na rúa ou era isto. Sí, Era entendo isto. perfectamente o que O dices. Sí, quiosco era o templo. Quero dar as gracias aos meus pais, primeiro por mercármelo todas as semanas, e segundo por conservalo tan ben. Pois sí. Porque hai unha época da túa vida na que pensas, pois cando eu teña fillos voulle dar a ler isto, pero os nosos fillos isto xa non lles interesa, eles teñen os seus referentes, está ben que sexa así. Sí, Que eles cada, teñan os seus propios referentes. son fillos do seu tempo. Cada un de nós temos que ser fillos do noso tempo, pero iso non quere dicir que non miremos con certa nostalgia ás veces o que pasaba naquelas Un día épocas. tiñamos que falar daquelas revistas daqueles tebeos femininos Esther, Hanna, Esther, Hanna, sí. que os tiñan as miñas primas, eu lin auténticas maravillas neses tebeos Purita Campos. supostamente Recentemente femininos, falecida. Sí, que era unha maravilla tamén. Pois outro día traio Esther porque eu teño Sí, moitos sí. Esther Isto tamén é na casa. maravilloso. Son os tesouros tamén de Dani Lorenzo, non sei, un mundo Paquitov. Dani, maravilloso, acabas Impresionante. de... Bueno, Fernando Requerre, os millennials que nos escoitan están un pouco flipando. Aprendendo. Pero poñeremos nas nosas redes sociais @como que non radio algunhas Que mono dan, portadas de guai. Os ves e dan mono, Sí, a verdade é que sí. O sea, dan ganas de collelos, revisalos, que En fin, maravilla. bueno, pois nada, grazas, Dani. Mereces un aplauso por todo isto. Gracias. Pasan 33 minutos do comezo do programa e chegamos a ese momento que todos queríamos chegar, ao que todos queríamos chegar, a lo menos eu, porque nesta sección que muta semana a semana é o momento de Fernando Requerre que nos presenta o seu Camaleón. Camaleón
Camaleón na cama un león durmiendo como un lirón. Camaleón na cama un león durmiendo como un lirón. Camaleón na cama un león durmiendo como un lirón. Camaleón na cama un león durmiendo. ¡Aplauso para mí! Aplauso para él sempre, canónico. Pasou o camaleón por diante do noso vídeo podcast. Sí. Xa está con nós Fernando Requerre, que tal? Bien. Vale, bueno, ben, é un comezo. É un comezo correcto. A ver, moitas cousas. Ben. Primeiro, xa sei como vou a facer a sección. Iso é importante. É moi importante porque Isto é importante. solamente levamos 15 programas. Quero dicir que está ben. Entón, hoxe, O 17, non sei, poño canto, moitos. o índice da sección hoxe, que é vou facer o índice da sección de hoxe. Vai ser explicar como vai a ser esa sección. Ti crees que é de recibo que no programa número 17 expliquemos como vai ser a Bueno. sección? Non, é unha pregunta que me fago a min mesmo tamén. Pero Tamén tes é razón, así. tamén tes razón. Bueno, dalle, dalle. Vou facer primeiro unha reflexión. Vale. Despois explico a sección Sí. e remato recollendo esa primeira reflexión. Ari Magri flipa, Agora está Tranqui, Ari. connosco aínda, pero claro, está abrallada, é normal, tomando notas. Claro, claro. A ver, primeiro, o tema do fillo. Moi guai, Ben, non? como fillo de 10. De 10, como fillo de 10. Ten todas as partes, ten todo, de 10. Sí. Agora, o pero, O pero. como fillo de cómico, Que? mal. Porque fatal. non fai chistes ou Non, ni nada, é que non podo contar algo, por exemplo, eu chego a un momento vital Sí. que eu teño que escribir algo, vir aquí facer unha sección ou algo, e o rapaz, nada, Non ni non me- respondo os estímulos Nada. aínda que ti pensas, non? Pero que ni me Pero mellor ten 5 meses, quero dicir, pero tamén hai non que pensar iso, non? Non me caga nunha man. Vale, quero dicir. Non, Que non está pola comedia, ti non dis. claro, no, a ver, un rapaz que válgame, que lle cheire malo a caca. A ver, pero aínda é moi que pequeno. non me deixe dormir. Por exemplo, chegará un momento en que o mellor faga como o meu fillo, que era un tipo bastante tranquilo, as cousas como son, pero un día decidiu coller o colocado e na mesa do salón fixo un circuito de motocross. Ves? Pois mira, pois pero, unha cousa pero de xa tiña uns anos, que decir, agarda un pero pouco. creativo, eso é moi sí, creativo. sí. Él era como Dani, non era de xogar, pero aquel día polo que sexa Pero deu entón ali que un fer- escudo e no, dixo, como fillo de 10. Pero saíche un tipo serio. É que no, sí, un serio. señor. Como O mellor tes un subsecretario aí o Claro, Claro, é que está aí tranquilo. a ver, o mellor para os teus fins humorísticos non che serve, pero cuidado que o mellor saca de pobreza a toda a familia. Entonces, hai Bueno, a ver, un- o rollo eu quero escribir algo para salir de pobre. Se xa me saca el, millor. Por iso digo, claro. Tamén, eso hai O que mellor verlo. tes un notario e queres que faga cousas graciosas, pois Claro. un notario non fai cousas O graciosas. mellor o teu fillo está sentindo todo o tempo porque está dando fe. Claro, claro. Eso pode ser. E non firma porque non. No, bueno, asinar, bueno, podría asinar. Bueno, Tú das aí un bolígrafo ou o que sexa. Bueno, eso, ese En breve practica nas paredes. Update. Claro, claro. Iso Update. tamén o fixo o meu fillo con plastidecor, foi guai, con rotulador xa foi un pouco máis traumático. Menos simpático, ¿no? Sí, bueno, a ver, houve un día tamén que se autoimprimiu unha man de verde mira que como bonito. Hulk dende a man, bueno, unha man non, dende a man ata o cóbado de verde con rotulador. Pero ese rotulador era eterno. No, ese rotulador digo, ¿cómo pode escribir tanto? Tanto. Porque estaba, ningún A ver, pero cantos anos tiña? Porque non con non, hai- 22, non, xa. No, o mellor tiña 6, ben. Era un bo brazo. Sí, Pois sí, eu, sí. como fillo de cómico, nada. Bueno, No, vale, non dalle ves. tempo. Vou no. Peor, sí. Bueno, a ver, xa veremos. Bueno, o que imos, vou explicar a sección. Esta era a reflexión. Esta era a reflexión que despois retomo. Vale, guai. Se che parece ben. Sí, no, estuve, a ver, este programa non é tampouco tan raro que un empece e despois empece o programa. Entón, agora vou a explicar a sección. Vamos. Sí, veña, dalle. O camaleón. Sí. O camaleón. Eu, Ari, agora falo contigo. Ben, seriedade. Teño unha sección que se chama Camaleón. Porque eu tirei meu pisto, botei a piscina e dixen que podía facer calquera cousa. Como un camaleón. Que, bueno, que podo facer calquera cousa. Entón, voulle pedir a convidada que me rete Que cherrete. artísticamente, Artísticamente. articómicamente, Correcto. Articómicamente. Entón, que me propoña, se che parece, Carlos,
Sí, a mí parece todo ben. unha rama, digamos, do arte ou da comedia. Da comedia. É unha especie de temática. Entón eu paso 3 semanas moi duramente, digamos, investigando, preparándome. 3 semanas, de aquí a 3 semanas. Sí. O sea, o que che pida, non vas a facelo sin nin Un broma. ejercicio de improvisación. pero- No. Eu teño que improvisar a A ver se estou entendendo. Primeiro, Improvisación en diferido. pide ya invitada que lle faga o chollo. Sí, E sí. logo durante 3 semanas Eu xa vou Xa hai- tirando. Xa vai tirando. Xa Bueno, improvisa 3 diferido semanas. como día e A ver, 3 semanas igual estou facendo mañán, porque isto do multiverso ten que valer para Sí, todo. bueno, claro. Non pode valer só para o que A queramos. mellor alguén leva moi acumulados como que nos en 3 horas Bueno. xa o ten. Sí. Bueno, entón, agora voulle pedir a Ari Magritte. Sí. Ti que ilusión tes? Ilusión artística cómica. Eu, aparte dos percebes que non me vas poñer aquí unha bandexa de percebes. Bueno, percebes, Sí. vale, bueno. Percebes, déixame o lápiz. Ti toma Sí, notas toma, aí. toma, Vou sí. apuntando, Notas. percebes? Bueno, primeiro, que dixeches o de que eres un camaleón porque fas calquera cousa. O que faga O falta. mellor podería ser unha navalla suiza. Vale. Mellor que un camaleón. Percebes, navalla suiza? Porque o outro é cambiar de cores, non sei. Vale. Bueno, imos ver. Non me Eu vayas a esta- romper tampouco. Non. A ver, xa non. fixen a sintonía tamén. Non, non, Home. isto de agora era así. Isto é para como tal. do outro día, quero dicir, cando parecía que hoxe non había belixerancia, chega Vale. convidada, zasca. Vale. Ves? No, moi ben, moi ben. Vale, vale. Non, agora vengo a miña petición. A ver, dime. Ari Magritte pide. Como ten que ser cómico, como Vale, la palabra. igual, di algo. Sí, Ti que estaría queres que guai falle, que que faga? fixeras Sí. unha recopilación Sí. de queixas que a xente fai a servicios de atención. Vale. Vale. Así Vale. do E Ado, tes que vale. representalas aquí. Recopilación De Que ademais, queixas. el ten certa experiencia, coas queixas. Pois aí deixo yo ben fácil, Sí, porque tivemos un par de incidentes por un Ui, asunto que con foi feo. Isto feo. Sí, sí. Atención ao cliente, Ti vas non? ser a persoa que se queixa. Eu queixome. Home, claro. Eso é Vou maravilloso. Vale. Telo Aí claro. tes, vamos. Sí, igual fago unha canción como fago sempre, pero Doche petróleo aí. atención Vale. ao cliente. Atención ao cliente, sí. Eu queixome. Que son 4 semanas isto xa. Sí, porque Do xa hai que darlle servizo unha ou do volta. produto que ti queiras, podes elixir. Eu me queixo, Supermercados, vale. marcas de tecnoloxía, Universal. Vale. servicio de telefonía, Eu queixo. o sea, Eu sí. queixo Eu de queixo. Arzúa. Eu queixo, efectivamente. Correcto. Vale, algún Afoga tipo, el piso. algún tipo que es que o demostre, digamos, cantando, Non, pintando non, na radio sí, ao mellor. Ten que non ser unha canción. Non ser unha Ai, canción. ai. Non ser unha canción. Escoita, Por Ari. ejemplo, una escultura de granito. Non. Sí. Claro. Non un sé. bronce. Sí, Pero sí. aquí, Eso aí estaría está ben. o polimalo. Non Claro, se ve, claro. notase Eu quería ben. facerlle unha puntualización Non a Ari. canción. É certo que ten cuidado porque hai alguén aquí, non vou a dicir quen, que utiliza como trucos Jedi para levar a xente ao seu territorio e non pegar palo agua. Sí, Sí. claro. Ás veces pasa. El xa te está dicindo cousas como Unha canción, o mellor tal. Non canción. Como pon ya aquí. que el destripador. Non canción. Non canción pon aquí. Dixo ela, non canción, non ser Podedes sacar canción. estas imaxes, por favor? Sí, por favor. Se non Hombre, cumple. Recuperamos. Hombre. Se non Entón- haberá, e se non o fai, Chamadesme. no, hai castigo, quero dicir. Hombre, claro, ten que haber castigo. No, digo por ti mesmo, porque é unha proposta Un túa. pouco de presión queres meter. No, digo se ti tes... Vale, vale, veña. Que no, castigo queres? No, como dis ti, pensa ti. O castigo para min? Claro. Castigo. Castigo Castigo para para min. min. Castigo para min. Vale. Castigo, que castigo? No, que propoña Ostras, a convidada. que bo pedagogo eres que pareces o rollo Super Nani de non, ti mesmo pensa Vale. o teu castigo, non? Sí, Aquí bueno, somos moi de supernazi. Sí, Moi sí, de supernazi. Sí. Supernazi gustanos moito. Non vou pensar o castigo Penso eu. para ti, come, No, claro. Vale. Que paga el chollo. Perfecto. Aí Que está. paiso. Que E país ti o xa- fai mal. Claro. Fernando, ti xa con esas anotacións que fixeche no papel xa tes todo o que necesitas. Isto? Sí, sí. Algo máis? Isto? Sí, Sí, eu se vos parece, Sí. agora como me estades tratando a min como vosso fillo, Sí. Pini, ponme aí un pouco de cousa, Ahora Hombre, retoma. porque ahora retomo o do Ahora fillo, vai, sí. porque sabedes que Que bonito. ter fillos e ter medo. Sí. Medo a que lle pase algo. Medo a que se reviren. Medo de que Chumari os leve. Chumari. Xogar a ser adultos. Mario Candyman de Fernando. Home do saco. Xogar, O son home do saco. xogar
Xogar a ser adultos, nas palabras do meu amigo Paquitov. Xogar a facer malabares con ese ser que cae nas túas mans, arrugadiño, como Nikolai Volkov. Así, arrugadiño. Que xa morreu Nikolai, pero bueno. No. Sí. Comprobemos. Bueno, Que disgusto. Tate, momento tate. Non nos ter sabía. fillos e ter medo. E quen ten cu, ten medo. Ergo, quen ten fillos, Ten cu. ten cu. Qué bonito, E pode cagala, por suposto. Cucú, agora estou. Cucú, agora non. Amenábar, intensito. Ter fillos e ter feito o amor. Porque incluso os que adotan tamén fixeron amor antes. Non eles, pero... ostras, pero os de in vitro. Ostras, os de in vitro. Estás metendo nunha lea boa, Alerta xardín. Alerta xardín. No, por ahora xa me... É que quería que fuera esto inclusivo e agora sí que... Bueno, igual, continúa. Alerta xardín. Bueno, cambio. Amor, ter fillos e ter amor. Amor. É un Ser acto tero- de amor. ter amor. Que despois, bueno, Bueno, eu quería darlle 10 minutos posto logo non vai dar, un amor como unha flor de primavera. Pois ten aquí todavía. Un amor rebelde como Rosa Parks. Melódico como Rosa de España. Balsámico como Rosa Mosqueta. Rosa, rosa, rósame, rosa, rosa. Ter fillos e cantar un canto de sirena para traelo polo bo camiño. Un canto de cisne da vida adolescente. Un canto rodado á súa cabeza se porta mal. Canto, terei que alongar este poema, Carlos. Pois home, se podes pouco, é que non... Canto, xa. No, toda... Ter fillos e ter medo. Pero non hai medo que non podamos superar. ¡Aplauso pa min! Qué bonito este momento jazz entre amigos, ¿eh? Sí, bueno, espíritu de Cifo apoderándose de Fernando Un Requerre. pouco tamén lle manierga no hablar por hablar. Sí, ¿no? un pouquiño Sí, sí. sí, Porque sí. fixemos unha... Algo de hablar por hablar hay, pero bueno, Bueno, pode ser. Imos ir á última sección porque a ver se nos dá en 5 minutiños que temos, a ver que nos toca hoxe das propostas que temos de audiencia nos todólogos, este debate o show, dalle de Pini. Veña que vai escoller Ari Magritte o tema de hoxe e a tema de hoxe é, podes lelo? Credes na reencarnación? Bueno, Que nos lo envía Andrés- @Andrés Romero. Pois hoxe imos falar de reencarnación Home. comezamos aquí. con Ari Magritte, por suposto, que mellor. Eu, por suposto, que creo na reencarnación en que tivemos vidas anteriores. De feito, eu son Escorpio, son como a ti. Sí, home. Nos somos Tan almas igual. bellas. Temos vidas desde, bueno, máis aló da Xito, al ano 48 antes de Cristo, bueno, onde sexa. Nos Onde sexa. estivemos onde nos poñas. Si xa ti estás reencarnada, que fuches antes? Eu fun de todo. Ah, Si eu estiven aí no Exito, por exemplo, estiven facendo dos enterramentos. Eu facía as momias aí, botaballes os ungüentos, a Rosa Mosqueta, botaballes todas esas cousas, sí. ti crees na reencarnación? É que non sei, porque a min, por exemplo, reencarnación humana pareceme algo que pode ser nun momento dado, pero despois xa hai algunhas religións que xa teñen reencarnación rollo outro animal. A min Ti es máis da reencarnación selectiva, non? sí, unha reencarnación Eu tamén, estou Ti aí eres, nese grupo, ti eres sí. vegano das Vegano da reencarnación, Non sí. crees en Somos pouco reencarnarse? inclusivos. Claro, totalmente. Claro. No, a ver, eu animales non, pero a mellor nun abeto sí que me gustaría reencarnar a min. Sí, nun piñeiro, por Nun exemplo. piñeiro, Bueno, sí. nun piñeiro persoa tamén, cuidado. Sí, bella muller, por exemplo, Claro. que é moi piñeiro. Ah, tamén, sí, Claro. actúa, sí. sí. O sí, nun árbore sí, non me importaría Nun árbore, reencarnarme. vale. Ti crees na reencarnación? Eu o vexo pouco práctico, porque se lembráramos algo perfecto, Sí. pero reencarnarnos sen a experiencia previa, para qué? Digo eu. É unha perda de tempo, non? Totalmente. O sea, ti non es partidario. No, eu polimalo nesto. Ti, Pini? Eu son partidario, se nos lembramos lo de antes, como dices. Joder, antes que mal estaba, que ben estou ahora. O peor, joder, como ben que estaba antes, eu quería ser outra vez Pini e tal. Claro. Un señor de Siberia. Bueno, ti estás igual, o sea, Claro, pero eu igual me reencarno e non me dou conta de que estou reencarnado. Digo, joder, estou igual. Claro. Francisco Rodríguez.
non son moi da reencarnación, si do doppelganger. Xa sabedes que eu penso que Marisa Paredes e Eusebio Poncela son a mesma persona. Sí, certo. Como tamén penso que Guti e Arantxa de Benito son a mesma persona. Vale, Entón, son máis dese tipo de... Bueno, non é reencarnación, transmutación, si cabe. A mí, por exemplo, gustaríame reencarnarme en Uralita. Uralita, Por exemplo, que bonito. o sea, se puidese reencarnarme en Uralita, Qué bonito. pero non sei se pode un reencarnar en obxetos inanimados. Eu sería partidario... Si é de Exipto, Sí, si bueno. un oralito de Exipto, sí. O que pasa é que non sei. Uralita de Xito. Pues, sí, Logo porque está o alto da reencarnación que está aí arriba. tamén que é outra cosa. A min, por exemplo, si ou eu que sei, ou nun metálico para pechar unha cancela. Tamén. Iso a min gustaría, que sexa útil. E que opinas dos que pechan as lindes con somieres metálicos? A min, Sí. Eso é o que quere. Iso eu quero. É o que el busca. A ver, Sí. eu se me vou reencarnar nun canapé, quero dicir, bueno, non porque me comen, quero dicir, pero digo o de dormir non me interesa, porque non lle veo poética iso. Agora, se me vou reencarnar nun metálico para pechar ou para Home, marcar porque sabes que aí vas quedar para sempre. Claro, porque Claro, iso é o sea, eterno. eu quero reencarnarme en feísmo. Con En unha feísmo. camiseta que pode ter varias utilidades. Primeiro camiseta, E logo despois trapo. trapo, despois... Claro. E logo na radio era moi propio tamén reencarna de noche. Reencarna, por exemplo, pois mira, Reencarna pois Sánchez, sí, sí. a ver, xa de reencarnarme, pues gustaríame reencarnarme de noche. Sí, por lo que sexa, porque eu sou máis nocturno. Pois que pasa? Que os somieres os metálicos de noite te collen moita unidade, tería óxido. Entón iso unha parte da Pero reencarnación pode que non me ser un gusta. reencarnado con protector deste que agora hai. No, pode ser reencarnado ou calquera outra cor. Dame igual, quero dicir, Pero eu a mí control os somieres metálicos sempre me pareceron os chivatos das parellas, ¿no? Sí. Que din, mira que están a facer, mira que están a facer, mira que están a facer. Bueno, tamén hai parellas que xa o anuncian de viva voz. Tamén, Sí, tamén. tamén é tamén. certo. Que vou... No. Claro, no, claro. Por certo, se hai reencarnación, cal é a primeira encarnación tamén? Tamén Porque é certo. claro, sí, fun antes, pero o primeiro tivo que ser alguén. O primeiro Claro. era o que Ovo, estaba na ovo, auga. Ovo, claro. O Claro. primeiro foi o ovo, sempre. Eu teño idea de que foi un postosucus cando Aí. os primeiros reptis un posto de qué? Un postosucus cando os De Un primeiros posto de Los- sucus, los un posto de sucus, claro. sucus. Os Un primeiros posto de reptis sucus. Que saían da auga, teñen unha lembranza de salir da auga. Bueno, Que carallo isto? para os que os que non saiban o que é un posto sucus, que busquen en Google, que agora todo está nos libros, como Por suposto, que temos que sucus. rematar. Temos que unha última cuestión, Dani Lorenzo, antes de rematar, A que temos que- reencarnación significa que hai un cash converters das almas. Pode ser, Eso é, sí. eso Sí, é. o que E ás veces hai erros do sistema e Claro. mesturas aí. Reencarnás, Bueno. convertas. Bueno, hai que dar as grazas temos que rematar. Sí, Non mellor, temos vai máis ser tempo. mellor rematar. Ari Magritte estivo connosco, grazas por estar connosco todos Grazas, estes grazas. episodios. Un aplauso para Ari Magritte, que estivo acompañándonos. Alejandro Martínez Pini nos controles técnicos, Dani Lorenzo, Fernando RQR, Pepe Capelán está mal. Hoxe sí que está mal porque non Sí, colleu, vamos. pero o vindeiro programa prometemos que vai a estar. Fran Rodríguez na dirección de contidos, marchamos con música en directo, porque como di María Xosé Rodríguez, os músicos tamén tocan. E aquí veñen e amosan o seu arte, que falta fai, para iso estamos na radio pública. E que mellor que rematar cun home que hoxe tamén remata o seu periplo de momento. Quemamos Madrid con Robert Carcos. Cantando me he quebrado después de anoche rozar tu piel. Me habías reventado al invitarme al bolo de Andrés. Se había subido a cantarse coque un tema. Nos despedimos de Julián y empezó la fiesta. Quemamos Madrid, quemamos la escena. Todos quieren ser la rock and roll estrella. No son
la primera. Cantas tres Marías y brillas más que ellas. Oh, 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 oh. Salimos de aquel after, fue por fin buena aquella vez. Cuberris llegando a Marte y otra vez un pico de hielo. Se habían querido sumar a la hoguera, pero San Juan nos espera afuera. Quemamos Madrid, quemamos la escena. Todos quieren ser la rock and roll estrella y no somos de aquí. Y tú eres la primera. Cantas tres Marías y brillas más que ellas. Oh, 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 oh. Quemamos Madrid y ardimos con ella. Y es que esta ciudad nos vuelve unos poetas.